155.5. Perdón? 155.5. O 155 puntos non ten nada que ver, dice, cando unha pregunta fose cualificada como urxente a súa inclusión na orden do día requerirá comunicación a Xunta de Galicia con 48 horas de antelación. Que ten que ver este punto coa pregunta que estamos a... No regulamento, cada grupo parlamentar ten dereito a formular unha pregunta ao presidente. Eso se deriva un debate específico con ese grupo parlamentar. O feito de que se acumule, non hai ningún precedente nesta legislatura, pese que en moitas ocasións os grupos parlamentarios formulamos preguntas sobre o mismo tema e desde o noso punto de vista é un intento de aplicarse e con efecto retroactivo os recortes que se nos pretenden impoñer o grupo parlamentario de derecha. Señora Presidenta, queremos formalizar a nosa máis respetuosa queixa con modo de dirixir esta Cámara. Vostede está... Señora Prado, tranquilícese. Está desnaturalizando a sesión de control, señora Presidenta. Esta non é unha pregunta máis. Desnaturaliza e mistura a propia función do Parlamento co Executivo. Está facendo o que le di o señor Feijóo. Está dicindo, vostede está facendo o que le di o señor Feijóo. E desde logo conste a nosa protesta e nos imos quedar neste pleno por respeto aos doentes e ás súas familias que queren que formulemos esta pregunta. Pero vostede non está en contra. Moitas grazas, señora Díaz, xa non ten a palabra. Ben, non é a primeira vez que se acumulan preguntas, e vostedes o saben. En calquera caso, é unha potestade da presidencia da Cámara que lle atribuyen a moderación dos debates, e, por tanto, non vou pedir permiso, non vou pedir permiso, simplemente